Bueno, son Fernando Atrio, son, como xa dixo Mini, a catedrático de Física Teórica en Salamanca. Para min é un placer, que me agradece a oportunidade de dar esta charla, a primeira que dou na miña vida en galego, a esta audiencia. Gracias á Academia Galega das Ciencias, aquí, vamos, o que quero é falar, dar unha visión un pouquiño amplia da cosmoloxía tal e como está hoxe. De acordo? Entón, o meu campo de traballo sempre foi o fondo cósmico de microondas, que non é outra cousa que a primeira luz. Entón, o que quero primeiro antes de empezar é dicir que a cosmoloxía e a astrofísica son ciencias observacionais. Entón, son moi distintas das ciencias en que un pode facer experimentos. Aquí temos que interpretar resultados. E a veces a interpretación lévanos a facer estadística dun solo número. E iso imos ver. Entón, aquí quero pôr unha frase de un colega meu que é a catedrático de Filosofía da Ciencia en Salamanca e despois marchou para Madrid, para Carlos III, que decía que estamos na verdadeira edade de ouro da metafísica. Pero a metafísica non se fai nas facultades de filosofía, faise nas facultades de física teórica. E imos un pouquiño con este tema. Entón, para min, o primeiro, a primeira discusión que un ten do modelo de Big Bang é que o modelo de Big Bang é singular. Presenta problemas que, por exemplo, non presentaba o modelo de universo continuo. Todo estaba en expansión, pero había unha creación continua de materia e o universo era sempre o mismo e tiña a mesma apariencia. En que se expandise, había creación de materia. O problema do modelo de Big Bang é que empeza dun estado singular. De acordo? Entón, expande o universo a partir de unhas condicións en que non sabemos moi ben nin a densidade, que se supón que é moi alta, posiblemente infinita non, pero vamos, por aí andamos, e presenta unhas propiedades que eu solamente vou describir 3 ou 4. Primeiro, a homoxeneidade. E o problema da homoxeneidade, que parece un problema así como de tipo ontolóxico, non é tal. Se nós estamos aquí na Terra, o horizonte forman aquelas partículas que, viaxando toda a edad da vida do universo, cheganos a nos hoxe. Pois esas partículas que nos acaban de chegar hoxe e que comenzaron o seu viaxe cando o universo empezou, pois esas partículas forman parte do noso horizonte. Nós estamos aquí e temos unha partícula que ven dun punto A e unha partícula que ven dun punto B. As dous están no noso horizonte, pero están separadas 180 grados. Están en sitios opostos do universo. Entón, a pregunta é, a información que transfiren as partículas que saen de A e que chegaron á Terra ainda non chegaron a B. E o mismo, recíprocamente, as de B non chegaron a A. E, sin embargo, nós, que estamos no medio, observamos que as propiedades promedio do universo en esas dous extremos son idénticas. Entón, se un vai hacia atrás no tempo, o universo é máis novo, por tanto, as partículas tiveron menos tempo de viaxar. Entón, o horizonte, conforme un vai máis para atrás no tempo, é máis e máis pequeno. A velocidade da luz márcanos a velocidade que teñen as partículas de termalizar e de igualar as súas propiedades. Entón, como pode ser que dous puntos que nunca estuveran en contacto entre sí teñan propiedades semellantes, moi semellantes? Ese é o problema do horizonte e é un problema que concernía moito aos físicos dos anos 60, 70, hasta chegar aos 80, xunto con outro, que o universo hoxe é moi parecido e plano. Hoxe o universo é asintóticamente plano. Perdón, asintóticamente. As hipersuperficies espaciais, se conxelamos o tempo e medimos un triángulo, os ángulos que forman son 180 grados, o universo é plano. Un problema que había é a orixe das galaxias. De onde ven a materia e todas as galaxias que forman hoxe o universo. E despois, de un punto de vista máis conceptual, había problemas de que, cando un ten transicións de fases, teña que se producir defectos topolóxicos, porque os valores do campo en un punto do universo que non está en contacto causal con outro non ten por que ser semellantes. Iso daría lugar a defectos topolóxicos tipo monopolos, cosmic strings, domain walls. E nada diso existe. Por tanto, de onde vai iso? E, para os físicos, para os cosmólogos, isto nos anos 80 ven hai unha proposta que va a pasar a ser xa un paradigma. E a proposta é que, antes de todo o que nos contou Carlos, que son como se forman os protons a partir dos quarks, toda esta historia de aquí, antes de eso, hubo un período chamado inflación, que se caracteriza porque o universo se expande aceleradamente. Para darnos unha idea, se a inflación empezara en 10 a menos 33 segundos e acabara a matarse 10 a menos 31 segundos en 2 órdenes de magnitud, o tamaño do horizonte multiplícase por 10 a 30. De acordo? É dicir, hai un libro que é o clásico, de Cole and Turner, que é un libro do The Very Early Universe, que foi o que eu estudei, que ten unha fotiño de un penique
É dicir, este é o tamaño do universo cando tiñamos 10 a menos 44 segundos. De acordo? O universo completo, o universo visible, xe cabería nun penique, para que nos demos unha idea. Entón, este é o modelo de Big Bang. Non hai unha descripción de como vai a física deste punto, que non sabemos cal é, hasta que chega a inflación, porque non temos unha teoría cuántica da gravedade. Todas as teorías clásicas da forza forte a electrodébil son teorías clásicas de campos. Non hai unha formulación en términos de teoría clásica de campos da gravedade. Entón, aí non temos unha gravedade cuántica. Para rematar, simplemente teño este diagrama. Isto primeiro reflexa o que son as escalas de Planck, que corresponderían ás escalas en cuales os efectos cuánticos da gravedade son relevantes. Por tanto, non temos a descripción, non podemos falar nada diles. Despois veía unha época de inflación. Inflación é un paradigma, é dicir, non temos ningunha prova evidente, máis que indiciarias, de que este fenómeno existe. A inflación presupón que a materia se comporta de unha maneira cuántica, de forma que ven descrita por un campo chamado campo escalar, pero o espacio-tempo ven descrito polas ecuaciones de Einstein, neste caso polas ecuaciones de Friedman, pola solución de un espacio homogéneo isótopo. Despois, o universo sigue expandíndose, temos todas as transicións das que nos contou Carlos, que ocupan este vacío donde non hai unha evidencia clara de que é o que pasou por aí. Se seguimos un poquinho máis para diante, antes de seguir un poquinho máis para diante, digamos que a inflación é un paradigma que explica de maneira lógica por que o universo é homogéneo isótopo, por que non existen os monopolos. Dá unha explicación de por que, a pesar de ser o universo homogéneo isótopo, hai pequeñas irregularidades na distribución de materia e esas irregularidades van dar lugar ás galaxias actuais. Digamos que a formación das galaxias actuais ten o seu origen cando o universo tiña 10 a menos 33 segundos de idade. E ao mesmo tempo de que se producen perturbacións na distribución de materia, os campos gravitatorios están evolucionando e oscilando e fórmanse ondas gravitatorias. Entón, estas son todas prediccións de carácter xenérico. O problema é que non sabemos que tipo de materia existía nese momento, nin cando foi, exactamente, nin a temperatura que ocorreu, nin o tempo que durou. Todos estes parámetros son descoñecidos, por tanto, digamos que moito non sabemos. Vamos xa un pouquiño máis adiante. Fixaros que aquí está a temperatura en grados Kelvin, isto sería en torno a 1 megaelectronvoltio, escala dun segundo, e que o que pasou antes, para min é irrelevante. No momento en que se forman os primeiros protóns e neutróns, ocurren en tal situación, ocurren cerca do equilibrio. Entón, é moi difícil que haxa ningunha traza de como é a física do plasma anterior, porque neste momento as abundancias de protóns e neutróns están fixadas por condicións de equilibrio. Entón, conforme o universo se expande, chegará un momento en que protóns e neutróns se combinan para formar núcleos de helio. De acordo? Joder, vaya por Dios. É que teño un colaborador que sempre me chama a estas horas. Dalle aí. A síntesis do helio é o seguinte. É dicir, o helio, a enerxía de iniciación do helio está en torno a uns poucos megaelectronvoltios. É dicir, que cando a temperatura do universo estuese por debaixo de 3, 4 megaelectronvoltios, nós poderíamos empezar a sintetizar helio. Sin embargo, o helio sintetízase moito máis tarde, cando a temperatura está de orden de 10 a 9 Kelvin, que xa son casi 3 minutos de edad. Por que se sintetiza o helio tan tarde? Porque para pasar a formar helio, é dicir, totalmente aquí non hai posibilidade de que colisionen dos protóns e dos neutróns ao mesmo tempo. Entón, temos que ir sempre a colisións partícula a partícula, de dos partículas. O primeiro elemento que se ten que formar é deuterio. E o deuterio é unha molécula moi frágil, un núcleo moi frágil. Entón, o deuterio solamente sobrevive cando a temperatura é moi baixa, é dicir, cando non hai fotóns suficientes para ionizalos. Fotóns ten que baixar a temperatura do universo, ten que ser do orden de 0,1 megaelectronvoltios para que os deuterios sobrevivan. Cando o deuterio sobrevive, as reaccións nucleares de tipo forte son moi rápidas e prácticamente todo o deuterio que existe acabase formando en helio. Todos os neutróns que existen acaban combinándose en deuterio e acaban formando helio. Por tanto, é necesario esperar do momento que en equilibrio podemos sintetizar helio a que podamos sintetizar deuterio.
Ese retraso danos unha idea de que hai moitísimos fotóns presentes no medio ambiente que ionizan o átomo de deuterio. Por tanto, pola síntesis do helio, que sabemos moi ben como está, porque somos capaces de medir abundancias no universo, decir, nas estrelas máis antigas, podemos medir a fracción de helio que teñen, e, por tanto, sabemos a composición de helio primordial. Da fracción de helio, sabemos que había, nese momento, pois prácticamente por cada núcleo, por cada protón ou por cada neutrón, había de orden de 1000 millóns de fotóns. Esa radiación que existía, o universo vai se expandindo, esa radiación vai sufrindo un corremento obvio, o roxo, e cando os núcleos de deuterio, perdón, os núcleos de helio e os núcleos de hidróxeno recombínanse, capturan fotóns e aparece a primeira materia neutra, o primeiro gas neutro, en ese momento os fotóns que están presentes no universo podense propagar livremente. Hasta ese momento, protóns estaban ligados á materia por a dispersión Thomson. Como hai cargas libres, os electróns, a sección eficaz dun electrón é como 1800 veces ao cuadrado máis grande que a sección eficaz dun protón, a sección eficaz Thomson. Por tanto, os electróns libres impedían que os fotóns se propagasen. E, por tanto, temos un plasma en que hai protóns que determinan a masa, electróns libres e fotóns que están atrapados. Nese momento en que os fotóns poden xa propagarse, temos o que se chama a primeira luz, e isto é o que hoxe é o fondo cósmico de microondas. Entón, o fondo cósmico de microondas é unha radiación que foi experimentando todas as fases que se foron producindo no universo primitivo. E é a nosa laboura de intentar entender que é e que información física contén esa radiación. Entón, aquí temos unha imaxen, isto é unha imaxen, creo que é de un satélite WMAP. A ver como vai isto. Ajá. E aquí temos un poquinho unha idea. Vamos ir facendo un zoom para chegarnos a unha versión e isto vai evolucionando co tempo, conforme o universo se vai enfriando. Hasta ahora mismo solamente hai gas, non hai luz, estamos no que se chaman as épocas oscuras, pero conforme o universo se expande e o gas se vai condensando, imos ter as primeiras estrelas. Estas primeiras estrelas estánse formando no que se chama halos de materia oscura, é dicir, a cantidad de materia, os potenciales gravitatorios que dan lugar a donde se van a sentar as galaxias son todas dominados por materia oscura, e aí se van formar as estrelas que simplemente van a coller as típicas formas que conocemos de galaxias. E aquí temos o que sería unha idea da historia do universo, desde o fondo cósmico de microondas, dándonos as condicións iniciais en que se originaron as galaxias, e agora temos que estudiar todo ese mare magnum. A ver, bueno, vamos xa ca historia. Fondo cósmico de microondas. O primeiro que se mediu foi a distribución de corpo negro, é dicir, viuse que había unha radiación que viña en todas partes. Que non descubriron? Penzas e Wilson, que eran uns enxeñeiros que tiñan un radiotelescopio para telefónica, para comunicación telefónica. Entón viu que sempre había un ruidiño que eran incapaces de eliminar. E un ruido, cando un está falando por teléfono, é bastante molesto. Conseguiron eliminar, decía, a típica historia de que hubo un accidente, este radiotelescopio estaba dentro da autopista, pararon o tráfico, e dixeron, se isto é do tráfico, podemos medir ahora que non hai. Vieron que efectivamente non era problema de tráfico, tampouco era problema de cagadelas que había de palomas que foron limpando, e o que descubriron efectivamente que isto é unha radiación que proviña de todas as partes do ceo e que tiña aspecto de corpo negro. Descuberto no 65, premio Nobel do 78. Automáticamente, un se pregunta, isto ten unha temperatura, é uniforme, pero é absolutamente uniforme. Vamos a intentar medir con maior precisión cada vez. E temos aquí que a primeira anisotropía que se descubriu foi un dipolo, dicir, típicamente, isto dipolo é cando un se move con respecto, dicir, temos unha, dicir, isto é un efecto doble, dicir, cando un se move, por exemplo, se esta parede radiase e eu me movo con respecto á parede, pois o que está ás miñas costas non cambia de frecuencia, pero do que eu me alonxo vexo vermello, o que eu me acerco vexo máis azul.
Entón, típicamente, un sabe que a Terra dá voltas ao do Sol, o Sol dá voltas ao da galaxia, e, por tanto, como hai movimento, todo se move, teríamos que esperar a existencia de un dipolo de tipo Doppler, un efecto da velocidade do sistema solar. É este. A temperatura, son variacións de temperatura deste punto a este punto de orden de milikelvin, mentras que as outras son de orden do Kelvin, estas xa son do milikelvin. A seguinte medida, no ano 92, Smoot foi premio Nobel no 2006, xa empezas a ver aquí certa estructura de manchas, isto é a galaxia, a nosa galaxia Milky Way, e estas manchas foron rexións máis quentes e rexións máis frías. Mediron o cuadrupolo, decir, cando un colle unha distribución de datos nunha esfera, pode descompoñer en monopolo, que é a temperatura media, dipolo, que é o multipolo de orden 1, que ten unha variación de tipo coseno, esta ten unha variación de tipo coseno cuadrado, e etc. Podemos ir facendo todos os multipolos habidos e por haber. Entón, temos agora un pouquiño unha idea. Bueno, máis fácil. Aquí temos unha visión o primeiro satélite que mediu o cuadrupolo, premio Nobel do COVID, o segundo satélite que lanzaban os americanos estes os anos 90. Principios do ano 92 foi cando se mediu o cuadrupolo e estuveron medindo 5 anos. Despois, no ano 2003, un segundo satélite que lanzou a NASA, WMAP, que ten esta, vemos aquí a mesma versión, pero xa vemos con moita máis resolución. E, por último, temos Planck, os satélites están aí arriba, que Planck ten, pois, ainda todavía moita máis resolución. Decía, a resolución destes mapas son de, se non recordo mal, 10, 12 minutos de arco, estes xa teñen 5 minutos de arco. Bueno, quixera decir que as fluctuacións de temperatura non teñen unha razón porque un espera que teñan unha anisotropía. Se o universo é inhomoxéneo, pois se temos distribución de materia que non é homoxénea, pois habrá unhas rexións onde hai máis masa e hai máis pozo de potencial. Se eu teño un fotón que escapa da superficie do Sol, sufre un corremento roxo, ao salir se cai hacia a superficie da Terra, sufre un corremento azul. Este corremento roxo gravitatorio, pois tamén se dá na superficie no momento en que se libera a radiación. Se temos un fotón que provén desta rexión, que ali hai unha concentración de masa, ese fotón vai sufrir un corremento roxo maior que outro que está nunha rexión onde non hai tal concentración de masa. Ademais, se hai unha concentración de masa, probablemente o plasma este caíndo polo efecto de atracción gravitatoria. Entón, vai se producir efecto Doppler. Tamén, se a Terra se move con respecto á superficie onde provén a radiación, pois vamos a ter un efecto Doppler. Despois, a radiación que provén ao largo da línea de visión, é dicir, eu estou mirando en esta dirección, vai encontrando galaxias que están formando, que están evolucionando co tempo, e todos os potenciales que van variando co tempo, pois dan unha distribución de anisotropía que tamén correlaciona, que tamén se debe a ese movimento ao largo da línea de visión, o sea, é un efecto integrado. E, por último, esta parede, que eu estou supoñendo lisa e uniforme de color, pois non ten por que ser uniforme. Bueno, pois aquí temos todos os ingredientes necesarios, excepto un. Cales son as condicións? Primeiro, teño que aclarar unha cosa, que a fórmula anterior é unha maneira xenérica de expresar, de acordo? É dicir, non hai un observador un gauge, no que as ecuacións se describan desta maneira, simplemente unha forma de escribir para señalar as principales contribucións. Pero unha cousa que me interesa é como son as perturbacións iniciais. E, fundamentalmente, que é o que temos no universo primitivo? Temos a radiación, que é a componente dominante, ao principio, despois, conforme o universo se expande, a densidade de enerxía de radiación cae moito máis depresa que a densidade de materia, e temos materia. A materia chamámoslle a materia ordinaria, vaiós, que son os protóns e neutróns, que son a materia toda conocida, despois materia oscura, que é a que nós necesitamos para explicar a estructura das galaxias. Entón, vou chamar a materia estas dúas componentes, tanto vaiós como materia oscura. Entón, podemos ter non máis que dúas posibilidades. Hai varias, pero todas poden se descompoñer en estas dúas. Onde teño menos densidade de materia, teño menos densidade de radiación. Entón, teño máis densidade de materia, teño máis densidade de radiación. Estas perturbacións son adiabáticas. E podemos ter outra situación, a única outra situación independente, que é
Donde eu teño menos densidade de materia, perdón, máis densidade de materia, teño menos densidade de radiación. Donde teño máis densidade de radiación, teño menos densidade de materia. Pero a suma destas dúas inhomoxeneidades dá un universo que é constante. É dicir, que a densidade de materia total é constante, a suma de radiación e de materia é constante. Por que distingo estas dúas perturbacións? Porque solamente esta se produce en inflación. Entón, neste paradigma que temos, a existencia de unha perturbación isocurva é algo que, en principio, é complicado. Vamos alá. Unha perturbación adiabática automáticamente xenera, automáticamente xenera anisotropías. Por que? Porque a radiación vai como a temperatura do universo á cuarta, o sea, vai como volumen a 3 cuartos, a 4 tercios, perdón, e a densidade de bariones decae como volumen nada máis. Entonces, isto dame unha perturbación, xenera unha perturbación, se simplemente derivo isto, teño esta expresión. Pero as perturbacións isocurvas teñen densidade constante. Entón, eu teño densidade de materia e densidade de radiación. A densidade de materia non é máis que o número de partículas que eu teño por unidade de volumen por a masa das partículas. E a densidade de radiación pois, é a lei de Stefan Boltzmann proporcionada a temperatura cuarta. E iso ten que ser constante. Entón, isto dame unhas fluctuacións de temperatura que son proporcionais ao cociente entre a densidade de materia e a densidade de radiación. Isto significa que cando a densidade de materia é moi pequena, estas perturbacións prácticamente non afectan nada. Pero cando a densidade de radiación é moito máis pequena que a densidade de materia, estas perturbacións son moi grandes. E isto contradice as medidas, por tanto, un non espera que haxa perturbacións isocurvas realmente importantes. Bueno, simplemente un poquinho de teoría e é o seguinte, decir, se eu expando, teño unha distribución, por exemplo, a distribución de alturas na superficie da Terra e eu expando eso en esféricos armónicos, teño unha serie de facer unha serie de propiedades, estudiar unha serie de propiedades que se chaman armónicos esféricos. E o módulo ao cuadrado dos armónicos esféricos, esta cantidad ben predicha pola teoría. A teoría predice cal sería esta cantidad en función do modelo de inflación con que ia. As primeiras medidas do monopolo xa as fun dicindo, teñen 2.73 Kelvin, o dipolo ten en orden de 10 to the minus 3 e o cuadrupolo de orden 10 to the minus 5. É dicir, hai varios órdenes de magnitud entre os distintos multipolos. Entón, a teoría predice que fundamentalmente todos os multipolos son, decir, isto de aquí é prácticamente unha constante con algúns fenómenos. Entón, os multipolos van cair como L partido por L máis 1. O sea, o CSU2 é como 6 octavos máis grande que o CSU3, que é como 8 décimos máis grande, ou 8 doceavos máis grande que o CSU4, etc. Vexamos xa unha medida, os resultados experimentales, isto é, digamos, a feito de 2003. Como son os resultados experimentales e como se comporta a teoría. E aquí temos as medidas, as barras de error, e aquí as barras de error son tan pequenas que non, as barras de error experimentales, tan pequenas que non se poden pintar. Isto de aquí é a barra de error que se chama varianza de muestreo, en realidad. É dicir, cando un mide o cuadrupolo, cando un mide o dipolo, tes 3 componentes. Un vector ten 3 componentes. Cando mides o cuadrupolo, tes 5 componentes distintas. O octupolo ten 7 componentes distintas. Entón, se eu quero medir unha cantidad con solamente 7 datos, pois o error que cometo a raíz de 7 é máis grande que se teño 1000 datos, que o error que se comete é a raíz de 1000, moito máis pequeno. Entón, isto de aquí mide o error que un ten debido a que existen moi poucas medidas independentes do cuadrupolo, do octupolo, do hexadecapolo, etc. Entón, que é o que fai un físico, un astrónomo, un cosmólogo? Pois colle un modelo específico e calcula as fluctuacións de temperatura con esperaría no fondo cósmico e microondas. Isto non é máis que a potencia dos mapas de fondo cósmico e microondas expresado en determinada maneira. Fijaos que potencia, por tanto, a unidade de temperatura que se mide aquí é temperatura cuadrada, a unidade. E depende de varios parámetros. Parámetros tales como a constante de Hubble, a velocidade con que se expande o universo hoxe, a densidade de materia bariónica, cantos barios hai por unidade de volumen, canta materia oscura hai por unidade de volumen, cal é a amplitude das fluctuacións, decir, que grandes son as variacións das fluctuacións na masa, as fluctuacións da distribución de materia
dunhas rexións a outras. Como esa amplitud cambia, como cambia, digamos, vou a ver se fago unha idea un poquinho clara. Se vamos ao mar, vemos que hai olas, e a altura das olas depende da longitude. Se eu teño olas, canto máis grandes a longitude de onda, máis pequena a altura, porque senón, o sea, en un tsunami non son olas de 50 metros, son olas de 1 metro, pero mellor da longitude de onda de 2-3 kilómetros, e iso é suficiente para basar as costas. Pois, bueno, pois esta combinación o que me miden é a amplitud das olas e a amplitud como se relaciona unhas longitudes de onda con outras. Entón, un pode mirar directamente calcular a evolución de perturbacións da radiación cando vaía a densidade baiónica. E entón vemos que a densidade baiónica aumenta, pois entón en esta dirección aumenta a densidade baiónica, aumenta o primeiro pico, disminuye o segundo pico, etc. O sea, esta é a forma que ten de ir estudiando os distintos efectos de distintos parámetros cosmolóxicos. O fondo cósmico e microondas é sensible a moitos parámetros porque a forma desta función cambia cando eu cambio un parámetro. Entón, aquí, a densidade constante cosmolóxica. Se o universo aumenta a densidade constante cosmolóxica, pois vai aumentando este pico de aquí e tamén aumenta esta contribución de aquí. Podemos seguir analizando o índice espectral, que xa o porei un poquinho máis adiante, tamén é un parámetro que, como ves, pero aquí sube todo, a gráfica sube ou baixa, non é como na anterior, ni na anterior, que os picos poden ir cambiando de altura uns con aspecto a outros. O valor da constante de Hubble, se un decrementa, pois tamén cambia, pero fixaos que tamén os picos se entremezclan entre eles. E despois, a opacidade óptica. A opacidade óptica o que me mide cantos electróns libres quedaron unha vez que se empezaron a formar as estrelas. Pois esta, vaiando a cantidad de electróns libres que me quedan, pois teño fluctuacións. Dado que isto afecta as anisotropías do fondo cósmico de microondas, pois entón é por eso que eu podo medir todos os parámetros físicos. De acordo? Entón, por eso, eu teño este modelo, é un modelo que mellor axusta. E este modelo depende de varios parámetros, e dises parámetros quedan determinados. De acordo? Entón, non solamente, se vos fixades, non solamente a maioría dos puntos can sobre esta curva con moita precisión, senón que tamén hai algúns puntos, como este de aquí, este de aquí, este de aquí e este de aquí, que non can na curva. Entón, un pode se preguntar, e isto é o feito de que temos simplemente unha observación e temos que intentar entendelo todo. Un pode se preguntar, hai anomalías nos datos? É dicir, hai algo que o modelo non describe de maneira correcta? Primeiro, este valor de aquí é moi pequeniño. Segundo, hai certa estructura, porque os puntos parecen fluctuar para baixo, para arriba, para baixo, e por aquí xa é máis difícil decidir porque as barras de error son máis grandes. E isto ven un poquinho o que eu decía. Isto é un poquinho de metafísica. O cuadrupolo, que é este valor de aquí, que se me cae un poquinho, que ten un valor moi pequeno, comparado o que un esperaría na teoría, que fose por aquí ou máis ou menos dentro desta barra de error, pois o cuadrupolo é moi pequeno. Entón, o cuadrupolo non máis que unha integral. Todas estas magnitudes que hai aquí dentro son positivas. Isto é o número de onda, que non é máis que a inversa da longitude, e esta función de aquí tamén é positiva, é a amplitud por o número de onda, como depende isto co número de onda. Pero todas estas cantidades son positivas. Entón, se eu quero reducir o valor desta integral, o que podo facer é reducir o intervalo de integración. E como podo reducir o intervalo de integración a unha cosa que vai de cero a infinito? Que significa cero? Escalas pequenas. Que significa infinito? Universo infinitamente grande. De acordo? Perdón, a revés. K 2pi partido por L, K igual a infinito, L igual a cero. Escalas pequenas. Pero aquí, estos son escalas moi grandes. O máximo de esta perturbación, o máximo desta integral, é lixeiramente máis grande nunha escala, está nunha escala que é lixeiramente máis grande que o tamaño do universo. Entón, como podo eu faer para que esta integral non vai a cero? É dicir, como podo eu faer para que o universo non teña un tamaño infinito?
pero o universo é plano. Entón, como podo facer iso? Pois... me podes deixar que hai aí un plástico dentro da miña carteira aí dentro? Se me podes, que me olvidei traelo, hai un plástico. Exactamente. Vamos, se isto fose o universo infinito, non podo facer nada. Pero eu podo facer o seguinte, é dicir, podo impedir que o universo sea infinito facendo o seguinte. Identifico esta versión con esta... que non se me dobla ben. Identifico unha versión con outra, e teño un tubo, e podo identificar isto con isto, e teño un toro. De acordo? Que é o que intentei pintar aquí, ter un toro. Entón, se eu teño unha versión, decir, un toro, o número de onda que non é máis que unha suma, o módulo do número de onda non é máis que unha suma do tamaño nunha dirección X máis o tamaño nunha dirección inversa máis o tamaño nunha dirección Z, se isto ten un tamaño finito, isto ten un valor mínimo. De acordo? Por tanto, esta integral non vai de 0 a infinito, sino que vai de un valor mínimo e dependendo do radio deste toro, desa R, pois eu terei máis ou menos cuadrupolo. Quero decir que o valor do cuadrupolo é un solo dato, unha estadística dun solo número, pero me pode estar fallando non da xeometría do universo, que é plana, eso sabémoslo, pero podeme estar falando da topoloxía do universo, que non a topoloxía trivial, sino que pode ter topoloxía, un plano, é dicir, un cubo, pero en forma de toro ten unha topoloxía que non é a mesma que a dun cubo. Por tanto, para reducir o valor do cuadrupolo, podemos cortar o intervalo de integración. E isto faise faendo un universo en forma de toro ou de icosaedro. Hubo teorías disto. O problema é que esta teoría non é, digamos, unha pura especulación. Se eu mío vou por esta versión, podo dar a volta por aquí e dou por esta versión, vou por dúas direccións distintas, chego ao mesmo punto. Por tanto, se o universo tuvese unha tipoloxía non trivial, que non fose un espacio euclídeo, eu podía mirar en esta dirección e podía mirar en esta dirección o mesmo punto. Por tanto, se eu trazara un círculo en esta dirección, debería existir un círculo idéntico noutra dirección. E houve un momento en que a xente, para probar esta teoría, buscaban círculos que tuvesen a mesma distribución de temperatura no ceo, no fondo cósmico de microondas. Non encontraron ningún, isto desapareceu. Vamos agora á observación máis recente. A observación máis recente é a observación de Planck, que temos os valores de... se me foron algúns, vaya por Dios. Es que isto pasalo de aquí a PowerPoint, pois é o que pasa. Temos unha medida clara de cual é a densidade de materia bariónica. Temos unha medida clara de co seu error. Fixaros que o error está na cuarta cifra decimal. Temos unha medida clara de cual é a densidade total de materia. H é unha medida da constante cosmolóxica. É dicir, esta H de aquí vale este número dividido por 100. Isto é o valor da constante, perdón, da expansión do universo. A densidade constante cosmolóxica, que esta me quedou ben, a idade do universo, que son prácticamente 14.000 millóns de anos, e o índice espectral este de aquí é unha predición de inflación, que non sei exactamente pero sí que 0,98, 0,96 é unha predición de inflación. Entón, se vemos aquí o octupolo, que nas primeiras medidas o octupolo é máis ben pequeniño, con Planck o octupolo xa cae dentro da liña que un esperaría. O cuadrupolo sigue sendo pequeno, pero está dentro da barra de error. Sin embargo, todavía siguen aparecendo pequenas fluctuacións nos datos. Estes números están un poquinho para arriba, estes números están un poquinho para baixo, e aquí este pode estar un poquinho para arriba, e fixaros hasta que escalas angulares o modelo predice os datos. De acordo? O grado de precisión que se alcanza con este tipo de medidas. Anomalías. Isto teño que falar un pouco porque é a idea dun colaborador meu, de Starobinsky, xa dos anos 80, é que na época inflacionaria, que é o que pasa? Desde na época inflacionaria, como hoxe que temos un universo en expansión acelerada, tamén nos estamos inflando, a inflación corresponde a unha época en que, digamos, o universo está descrito por un fluido en que a presión é negativa.
Entón, se a presión é negativa, canto máis se infle, a presión disminuye, pero contribuye toda máis a aceleración. Entón, se realmente descríbese con modelos do tipo unha función polinómica moi sinxela. Se eu a esa función polinómica lle engado unha perturbación, podo conquerir, fixando o momento en que se produce esa perturbación, podo conquerir fluctuacións no espectro que axustan millor os datos. Fixaidevos como estes espectros quedan millor axustados. Son datos que o modelo axusta lixeramente mellor, non quer decir que sea millor modelo. Pero, bueno, neso estamos ca especulación. Hacia onde imos a investigación co fondo de microondas? Hacia onde imos? Hacia o test definitivo, que é o seguinte. Vais a lanzar un satélite xaponés en torno a 20.000, 2030. Eu xa estarei xubilado e entón nunca me metí neste satélite porque xa me parece un pouco dedicado a facer cousas despois da xubilación. Pero fixémonos un poquinho a idea e a seguinte. Este satélite vai mirar a polarización do fondo cósmico de microondas. O fondo cósmico de microondas é unha radiación que ten un grado moi pequeno de polarización. E os astrónomos gustalle describir a polarización non en términos dos parámetros de Stokes, sino en términos de un parámetro que chaman a componente eléctrica e a componente magnética do fondo cósmico de microondas. Entón, a predicción teórica para a componente magnética eléctrica vai por aquí. Hai xa medidas, e fixaros con distintos experimentos, Planck, experimentos a Atacama Cosmologgical Telescope, que este está en el deserto de Atacama, South Pole Telescope, que está na Antártida, Polar Bear e Bicep Keck, que están tamén en Atacama, son telescopios, pero algún Planck e WMAP son telescopios, son satélites. WMAP tiña moi mala medida de polarización, prácticamente eran datos, Planck xa empeza a ter resultados millores. Pero hai unha componente que é máis interesante, que é a componente de magnética da polarización. Porque esa componente magnética da polarización, no fondo cósmico de microondas, somente se pode producir con ondas gravitatorias. As ondas gravitatorias que existen nese momento, non existindo outra fonte de ondas gravitatorias, non hai buratos negros, non hai nada, esa fonte de ondas gravitatorias ven de inflación. Entón, nós poderíamos ollar a física do proceso inflacionario se somos capaces de detectar as ondas gravitatorias, porque as ondas gravitatorias non interaccionan con nada. O sea, interaccionan moi débilmente ca materia. Por tanto, prácticamente se propagan intactas, dice momento chamado 10 a menos 33 segundos. Esa sí que habrían atravesado plasma de gluós e de quarks. Entón, a amplitude desta señal depende da razón que haxa entre a amplitude das ondas gravitatorias e a amplitude das perturbacións de materia. Entón, ese é un parámetro descoñecido. Este satélite está pensado para detectar fluctuacións que sean o 4 por 1000 de ondas gravitatorias, a amplitude das gravitatorias o 4 por 1000 da amplitude da distribución de materia. Entón, a descripción do satélite podemos ver aquí, e o problema que ten isto é que a polarización, a radiación, pódese polarizar a emisión en ondas de radio nas mesmas frecuencias. A galaxia ten contaminantes que emiten tamén este tipo de polarización. Entón, un dos traballos máis importantes que están facendo, por exemplo, en Canarias, é detectar a contribución dos contaminantes galácticos que poidan xenerar polarización de tipo magnético. E por aquí deixámolo. Por agora, ao que son as anisotropías orixinarias. Pero non solamente hai anisotropías, é dicir, xa desde un punto de vista astronómico, o fondo cósmico de microondas é a radiación que provén no momento en que os protóns capturan electróns, formanse átomos neutros e a radiación pode se propagar. Sin embargo, ao longo do viaxe, a radiación pódese encontrar con electróns libres. Hai pozos de potencial, estes son o que se chaman cúmulos de galaxias, son concentracións de galaxias que teñen do orden de 1000 galaxias como a nosa. Pesan, é dicir, de 10 a 15, incluso hai de 10 a 16 masas solares, que son como 10.000 veces a masa da nosa galaxia. E aquí temos eses pozos de potencial, son tan profundos que o propio gas que hai ali ten unhas temperaturas suficientemente altas como para que este todo ionizado. Entón, emite moita emisión en rayos X, pero tamén nos podemos ver
no fondo cósmico de microondas. Estos son imágenes dun satélite de South Pole Telescope e vemos que, independientemente da distancia a nos, un está a redshift 0,89, que é unha media de distancia, eso, digamos, prácticamente está esa radiación a cabo uns 5.000 millóns de años luz, esta va a correr uns 4.000 millóns de años luz e esta va a correr uns 2.000 millóns de años luz. E son similares en masa e vemos que a forma é similar. Entón, temos este efecto, é dicir, ter electróns libres no fondo cósmico de microondas, tendo electróns libres, permítenos, primeiro, detectar cúmulos a cualquier redshift. E segundo, hai un efecto que é o seguinte, permítenos medir a velocidade destes cúmulos. Vamos a ver se explico a idea. Se eu sou un cúmulo e recibo electróns, todos eles do mismo color, e eu me movo, o efecto da dispersión, o movimento meu conxunto vai producir unha dispersión dos electróns e os fotóns que veñan en esta dirección, o sea, se eu me movo en esta dirección, os fotóns que veñan en esta dirección, no meu sistema de referencia, teñen máis enerxía que os que están na dirección oposta. Entón, son máis efectivamente dispersados. Esa efectividade da dispersión é o que mide este efecto. E entón é proporcional á velocidade. De acordo? Con que eu me movo con respecto á distribución de fotóns. Ora, imaginémonos que eu estou no reposo e os fotóns que eu recibo, os de aquí están máis azul e o detrás están máis vermellos. Intrínsecamente, o efecto é o mismo. Entonces, unha preocupación que nós tuvemos xa desde o ano 99 foi a seguinte cuestión. O dipolo do fondo cósmico de microondas que nós medimos é un efecto, todo o mundo interpreta, foi o primeiro anisotropía que se mediu, todo o mundo interpreta como un movimento. E nós preguntámonos, ise é de verdad o movimento do fondo cósmico de microondas é eso? É dicir, móvese a Terra e todo ese efecto? Ou ten algunha componente primordial? Vimos que o fondo cósmico de microondas, que todas as gráficas que enseñei fai un momento, son anisotropías que están intrínsecas, que se formaron no momento en que se empezou a propagar esa radiación, esa primeira luz. Pero tamén hai unha engadida que é máis importante que é o dipolo, e iso todo o mundo asocia co movimento do sistema solar. Ora ben, aquí temos unha forma de medir a velocidade de todos os cúmulos, pero é unha forma de medir tamén a distribución de dipolo. Entón, unha hipótesis do modelo de Big Bang é que o dipolo que nos medimos é un movimento, simplemente debe ser o movimento do sistema solar con respecto á distribución de materia. Pero son hipótesis que hai que verificar. E nós fixémolo, vamos adiante, que senón vai ser mo tempo. A ver. Nós o que fixemos foi buscar unha colección de cúmulos e promediar o dipolo que eles medían. Esta é a galaxia e aquí empezamos a buscar cúmulos. Seleccionámonos en función da distancia a nós, do redshift, en realidad. E conseguimos ir medindo a velocidade promedio de todos os cúmulos. Estamos aquí todos. Cada un de ustedes é un cúmulo. Se eu me movo por aí e todos ustedes se moven na mesma dirección que a min, vamos ver todos o mismo dipolo intrínseco. Entón, se eu promedio en todos ustedes, vou encontrar un dipolo que é unha medida en unha determinada dirección. Eso foi o que nos encontramos. E vamos ir un poquinho, fomos medindo isto, fixérono para cando fixemos unha presentación dos resultados. A ver se está por un poquinho máis. Para distintas distancias, é dicir, volúmenes que incluían todo isto. E ao final, a ver se isto... O que encontramos foi unha medida de velocidade moi superior a que un esperaría e compatible con que nós nos movemos. Entón, digamos, a idea é que se eu mido un volumen que é prácticamente 1% en radio, o sea, unha millonésima do volumen total do universo, e todo il parece se mover de forma coherente, tamén pode interpretar que non se move nada
e é unha componente intrínseca do dipolo. Por que isto é importante? Porque eu non podo xenerar perturbacións, é dicir, esta é a superficie de onde ven toda a radiación. Estou presupoñendo que esta superficie non ten componente dipolar. As perturbacións adiabáticas non poden xenerar esta perturbación. Sin embargo, unha perturbación isocurva sí que podría xenerar unha perturbación tipo dipolar intrínseca. A que corresponde isto? Isto sería o noso universo, unha vez que ha sufrido a expansión de inflación, pero a inflación non é moi eficiente. E o único que fai a inflación é hinchar un volumen cerca do meu horizonte, pero alonxa as perturbacións que existían inicialmente. E estas perturbacións deixan impresa unha componente no dipolo. Bueno, entón, digamos, para rematar, xa que vai rematar con esta imaxe, que é a seguinte, é dicir, unha das modelos cosmolóxicos é que o noso universo non é máis que unha variante de un multiverso. Decimos, temos un sustrato, e nese sustrato, de cando en vez, en función da combinación dos parámetros cosmolóxicos que se dan en pequenas rexións, esas rexións poden se hinchar. Entón, se esas rexións se hinchan, no problema inflacionario poden dar un universo como o noso. Se hai outra rexión que está moi lonxe de nós, non temos ningunha interferencia. Podría existir algunha quantum entanglement, que non sei como enlazamento cuántico. Pero, se algún destes universos está cerca de nós, pode deixar unha remanente de forma de distorsión intrínseca a forma dipolar no fondo cósmico microondas. Entón, a escala que separaría estes dous universos é de orden de 500 veces o tamaño do horizonte visible. O sea, fixémonos hasta onde hemos chegado de especulación. E nada máis, é dicir, simplemente comentar que intentamos medir o mesmo resultado en rayos gamma e o que nos saliu foi completamente distinto. Encontramos unha relación co dipolo de rayos cósmicos. E nada máis, para rematar, eu quixera decir que o libro de os primeiros 3 minutos do universo, esta versión, edición, fala un poquinho de inflación, e tendes tamén o de Alan Guth, que é un dos pais da teoría. E deixo-vos cunha versión de como fixo Planck para sacar un pouquiño todos os mapas que vemos e toda a información que ten. Hai que ir quitando capas de datos, e quitemos toda a galaxia, contén todo, ten fuentes individuais, emisión en ondas de radio, emisión de polvo, e imos quitando capa a capa, porque temos moitísimas frecuencias, somos capaces de ir quitando capa a capa todas as contribucións, hasta que nos quedamos ca contribución do fondo, as fluctuacións intrínsecas do fondo cósmico de microondas. E con isto remato, xa deixo de falar para o seguinte. Vale, moitísimas gracias.